Pido que a igualdad de hoxe por hoxe e todos os días sexa un objetivo común de todos. De todos. Cando tomamos decisións, cando falamos, cando discutimos, cando aceptamos os puntos de vista dos demais, cando vamos a traballar, cando temos que tomar decisións, impulsamos a igualdade para buscar puntos en común. Impulsamos a igualdade con propostas e non con protestas. Impulsamos a igualdade con feitos e non só con palabras. Impulsamos a igualdade con medidas objetivas e non simplemente con pancartas. Amigos e amigas, hai que aproveitar o Día da Muller para... non para sacar novas pancartas, nin para sacar novos ataques ao goberno. Hai que aproveitar o Día da Muller para facer un examen dos compromisos que cumplimos, dos compromisos que non fomos quen de cumprir e dos retos que temos que conseguir nos seguintes anos. Esa é a nosa proposta do Día da Muller. Non vamos a insultar a ninguén, non vamos a criticar a ninguén, non vamos a pedir perdón por ter o voto mayoritario das mulleres. Vamos a cumprir os nosos compromisos de facer o balance das propostas realizadas e de seguir loitando para concretar os retos do futuro. Eu respeto e aplaudo que no Parlamento haxa tantas cantas preguntas se podan formular sobre a equiparación real e efectiva das mulleres. Eu, por suposto, que o respeto e o aplaudo. Pero, dende logo, o que aínda non sabemos é por que, na primeira Lei de Igualdade, que se ditou en Galicia por un goberno do Partido Popular, cunha conselleira do Partido Popular, Pilar Rojo, no ano 2004, a esquerda votara en contra da primeira Lei de Igualdade que se publicou en Galicia en democracia. Señoras e señores, espero que este Día da Muller marque un cambio da dinámica política e que a igualdade non se vexa como un campo de xogo para gañar votos, senón que a igualdade sexa unha prioridade de todos os españois e, por suposto, de todos os galegos para seguir concretando grandes acordos. Esa é a nosa mensaxe e esa é a nosa proposta. Pero, bueno, cando viño fin de semana e adestraba na aldea, que había, tampouco estaría tranquila nin contenta. Entón, eu creo que cada un ten que facer o que é bo para si, pensar no primeiro momento. Xa, e ti por aí dando pinchos. Bueno, un pouco de todo, ¿no? Pero esto de ella. Yo pido que el ejemplo de Irene... Despois desta lección de historia local con trascendencia e interior en valor, o que na Coruña e no resto de cidades e de provincias que se dan cita aquí, esta vamos a vivir. Nas últimas décadas nadie pode poñer en cuestión a sociedade galega e a sociedade social de todas as décadas vividas. Os avances máis destacados de estas últimas décadas foi o aumento exponencial. A voz das mulleres quedaron e aínda quedan relegadas